o 20 de abril é o día que cumpre xusto 2 anos na alcaldía, non? Como lembras ese día? Todo moi rápido porque pilloume totalmente de improvisto e de repente apareceu a chamada de José no que me dixo que quería falar comigo e foi chamarme, decirmo ao día seguinte xa marchar. Ti pensaches algunha vez en chegar a isto? Que fora eu non estaba dentro das miñas quinielas, polo menos a curto prazo. Costoume, teño que recoñecer que me costou asumilo, mentalmente, costoume creelo, costoume que me chamaran alcalde, que non mirara alrededor a ver onde estaba José. Esa responsabilidade fíxome non dormir ben durante varios días, asumir o que eso representaba, vía grande todo, hasta cando me cambiei de despacho, vía grande hasta o propio despacho do alcalde, parecíame máis grande de como vía normalmente cando estaba sentado do outro lado da mesa José. Suceder a un gran líder, que era o pegamento de todos, non era nada fácil. E por outro lado, tamén sí que algo de presión tiña eu para ver se estábamos á altura, non? Evidentemente, a etapa de José é moi importante, unha etapa contundente na historia recente da Estrada, pero ti tens que imprimir o teu propio carácter ao teu momento da gobernanza. Que intento ver que do traballo é onde sale todo, porque sin traballo non hai nada. E, por lo tanto, traballo e confianza, quizás sexan as dúas palabras nos cales definiría estas 2 anos cando boto a vista atrás. Moi boas, Gonzalo. Vale, que tal? Pois xa ves, hoxe vou facer de presentador. Me cache na mar. Porque és o meu amigo, aparte de ser o alcalde da Estrada, do meu concello, nos conocemos hai moito tempo, sempre andamos a correr dun lado para outro e vamos parar hoxe un anaquiño aquí neste contorno maravilloso da praia de Liñares, un sitio do que despois imos a falar, porque paga a pena deterse un pouco nestes espazos naturais tan maravillosos. E que, como sempre nos vemos a correr, hoxe vamos parar un pouco a falar do tempo que nestes 2 anos pasaron moi rápido, porque temos que explicar a toda a audiencia que nos vai ver polas redes sociais ou por YouTube que o 20 de abril é o día que cumpre xusto 2 anos na alcaldía, non? Entón, iso, paga a pena facer un pequeno balance ou unha pequena reflexión sobre todas as cousas que pasaron, non? Como lembras ese día? Como lembras ese día que se precipitou de repente e a túa vida cambiou? Atrevo a decir que a de prácticamente tamén todos os estradeses, porque marcha José e propóñense a ti coller a alcaldía. Como foi? Mi madre, sí, que nestes días veñome moitísimos recordos á cabeza. Recordo que foi toda unha sensación de todo moi rápido e todo moi lento ao mesmo momento, non? Todo moi rápido porque pilloume totalmente de improvisto. Foi un momento no que estaba tremendamente centrado en 2 capítulos da miña vida, no profesional, coas novas delegacións que me acababa de facer José, tanto continuar con urbanismo como darlle todo o meu vou facer a nova materia que recollera neste segundo mandato que estaba no goberno da Estrada, coa materia de rural, moi implicado, e tamén a nivel persoal, moi centrado tamén na familia. Naquel momento estaba meu pai no hospital que pasara por un trasplante de corazón, entón, con esa dobre traballo e experiencia de vida, moi centrado nas miñas cousas, e de repente apareceu a chamada de José, no que me dixo que quería falar comigo, e foi chamarme, decirmo, ao día seguinte, xa marchar, porque recordo que fora un sábado, no cal falou comigo, tivéramos a cea do Club Deportivo Estradense. En esa cea xa había todo tipo de rumores, e ao día seguinte eses rumores constatáronse. Anunciouse por parte do presidente Alfonso Rueda que unha das persoas que iba a estar con el, da súa confianza, na mesa do Consello da Xunta, iba a ser José, que, depois xa se estenderon todo tipo de rumores nos cales quen iba a ocupar o lugar da alcaldía. Eu recordo con tremenda responsabilidade e un pouco de respeto, porque calquera dos compañeiros podían ser os que eu podía apostar por eles para que foran os que sucederan a José na alcaldía. Un traballo complexo, porque José fixo unha gran etapa, así o demostraron a confianza que foi gañando cos veciños e veciñas da Estrada, non? Pero que, que fora eu non estaba dentro das miñas quinielas, polo menos a curto prazo. Costoume, teño que recoñecer que me costou asumilo, mentalmente, costoume creelo, costoume que me chamaran alcalde, que non mirara alrededor a ver onde estaba José, porque tiña moi interiorizado na súa figura,
me parecía un nome tremendamente grande, con tremendamente respeto, e sobre todo polo que representa a nivel da Estrada, pola potencia que ten que ver co Concello da Estrada, con que tes que representar unha institución de importancia do mesmo e que tamén pola oportunidade que temos entre mans para darlle á Estrada pois, o lugar que se merece, non? Aproveitar a oportunidade que temos, aproveitar este tempo e de darlle á Estrada pois, o futuro que necesita. Por tanto, pois, esa responsabilidade fíxome non dormir ben durante varios días, asumir o que eso representaba, vía grande todo, hasta cando me cambiei de despacho, vía grande hasta o propio despacho do alcalde, parecíame máis grande de como vía normalmente cando estaba sentado do outro lado da mesa José. É unha boa apreciación esa. E a partir de aí, pois, moi arroupado por parte dos compañeiros, demostráronme que ese equipazo é real, e despois, pois, demostrando que nin a idade era un problema, o equipo que foi o todo, que a experiencia dos que xa estaban, os novos que se incorporaron e as ganas de traballar, que contra iso non hai nada, pois fixo que creo que foron 2 anos pois, nos cales pois, nos implicamos para que non fora un parón, senón que fora unha continuidade do que xa estaba e que nos implicáramos en novos proxectos que nos demandaba a sociedade e que creo que lle demos unha impronta necesaria para esta nova etapa. Unha situación moi imprevista para sair con moita forza, claro, porque o feito de ser ti elixido unha aposta por unha persoa nova, preparada, que tiña tamén nese momento o equipo do seu alrededor. Cal sería a palabra que definiría mellor este episodio que tamén nos acaba de narrar? Presión, confianza, con cal que te quedarías, así moi brevemente? Eu cunha sola, eu creo que pasaron varias polo mesmo momento. Eu creo que por un lado confianza de todo o Partido Popular, dos compañeiros do goberno, confianza pois, nunha persoa que foi un último en chegar, que fun o que levaba 5 anos con eles, que eles pois, agora mesmo están cumprindo 15 anos, dos cales pois, pois, son un número moi importante, con unha experiencia, cun bagaxe moi importante e con éxitos nas cartellas que cada un tiñamos delegadas, pero por un lado confianza ademais polo que decíamos, porque además suceder a un gran líder, que era o pegamento de todos, pois non era nada fácil. E por outro lado, pois tamén sí que pois algo de presión tiña eu para ver se estábamos á altura, non? E creo que, bueno, pois reconozco que me gusta o traballo, que me gusta traballar, que me gusta implicarme, son unha persona que sí que me podo definir como traballadora e que intento ver que do traballo é onde sale todo, porque sin traballo non hai nada. E, por tanto, pois, traballo e confianza, pois, quizás sexan as 2 palabras nos cales definiría pois, estas 2 anos cando boto a vista atrás. Ti desde moi pronto fuches un modelo de persoa con moitísima vocación pública. Conozco de neno e sei que o levas dentro, non? E ti que pensas que foi o que máis se fixaron en ti? E digo xa non só para que nos lo expliques por ti mesmo, senón porque creo que é un bon modelo tamén para as xeracións máis novas e para eses rapaces e rapazas que tan necesario é que se identifiquen coa túa maneira de facer as cousas, a túa maneira de darse ao público. Non? En que crees que se fixaron en ti? Por ser un rapado rural, por ter unha formación moi sólida, por ter ese espírito de querer colaborar no público desde moi pronto, que é o que crees que máis destaca en ti, pensando en explicarlo a esas xeracións que detrás tú van vir? A ver, eu si creo que algo pois do que eu podo aportar pois é algo que ademais me gusta facer é escoitar moito e ter unha empatía co cidadán, non? Si que é certo que esa entrega por ser servidor público dende moi xoven xa me espertou, dende ser o delegado da clase hasta ser o representante dos alumnos na xunta de facultade cando estaba na universidade, hasta facer as festas na miña parroquia, hasta levar a materia de urbanismo cando tuve no Concello, despois rural, pero quizáis algo que sí que sempre me gustou e cando se me sentaba sempre diante de José para falar pois, das materias que el me quería confiar, eu sempre dicía dame algo que poida estar pegado á xente porque creo que o que pode aportar mellor non é nin facer números, nin facer outro tipo de cuestións, senón que estea pegado á xente, entender o seu pequeno gran problema para esa persoa e intentar solucionarlle como esa empatía necesaria de calquer responsable público. Se non ten solución, decirlo, pero empatizar sempre ca súa realidade. E quizás, bueno, pues, esa empatía que sí que tanto me provoca que pues esa empatía dedícalle demasiado tempo a xente, nunca é demasiado, pero sí que como somos moitos, pues moito tempo que faga que teña pues horas intempestivas para atender as cousas que realmente pues teñen
pois un peso máis específico dentro da alcaldía, pero creo que tamén é un símbolo de identidade que quizáis José valorara moito porque tamén o facía, non? Atendía moitísima xente, daba igual se fora na alcaldía que na rúa, e creo que, bueno, pois ese ser pegado, ser un veciño máis, ser un veciño no que, independentemente das responsabilidades que teñas ou das competencias que teñas na alcaldía, que poidas confiar e que sempre teña, pois, non digo 24 horas porque algún hai que dormir, pero sempre teña, pois, un momento para escoitarte, para intentar buscar un proveito do futuro de calquera cousa que teñan os veciños, pois, quizáis esa empatía fora o que se buscaba, non? Sí. Ese funcionamento, esa proximidade que tes coa xente, nun primeiro momento funciona ca xente, iso veuse moi pronto, pero aquí sucede outra cousa tamén, que é que o partido, o teu equipo, que xa falaches del, que é o equipo que ven de José, pero xa era o teu equipo antes, formabas parte del, en cuestión de horas tuvo que preparar unha transición que eu creo que ninguén se atreva a cuestionar, que foi modélica, porque foron horas, ni siquiera foron días os que hubo a preparalas, non? E tras veo o partido, non? É dicir, ese partido que tamén se regulou e se houbo poñese a andar, creo, como un reloj suizo, non? Para que no pasado mes de setembro tivese lugar, pois, ese un décimo congreso. Como viviches eso? Ese segundo tempo, digamos, ese segundo tempo do partido, nunca mellor dito, non? De que tens que facerte cargo tamén da estrutura orgánica, política do Partido Popular da Estrada. Bueno, pois eso para min foi das mellores experiencias que tuven como responsable público, porque das preocupacións iniciais que tiña era, a ver, está moi ben que os teus compañeiros máis cercanos, o teu equipo te apoie, crea que eres a persoa pois, con solvencia, con experiencia, con formación e tamén de futuro que poidas aportar ao Concello, pero tamén detrás de todos nós, ou diante mismamente, pois está todo un equipo que traballa en prol pois, dunhas siglas, dunhas ideas, dun proxecto, dunhas persoas, e había que, evidentemente, pois, non defraudalos a todos, que son os que poñen a cara a cambio de nada por todos cada un de nós. Que houbera tanta xente, cando tuvemos a transición, pois, non solamente no Concello, sino pois, no Congreso, no partido, pois que todo o mundo dos que estaban quixeran seguir e que tanta xente quixera sumarse, que tuéramos, pois, quizáis a executiva pois, máis numerosa da historia de calquera partido da Estrada, que teñamos unha representación tamén de todo o territorio, de tanta xente que quere dar a cara por este equipo, por estas persoas, por unha forma de entender a política que se demostrou durante todos estes anos e que queremos seguir demostrando. Pois eu creo que fala pois, moi ben de todos, non? Que ese apoio social masivo, pois tanto nese congreso como que no día a día, pois creo que, bueno, pois creo que tamén quere dicir que conectamos coa xente e que entendemos un pouco cales son as necesidades ou as prioridades da Estrada, non? Por lo tanto, pois eu digo que foi unha experiencia maravillosa o que foi ese punto seguido dese 11º congreso e que sigamos pois, reformulando o partido, contando cos que estaban, pero tamén contando con moita xente que se queira sumar a este proxecto. Foi algo impresionante, todo o pabillón xo de xente chegada de todas as parroquias, de todos os lugares. Eu supoño que nese momento, cando te subes ali, diante do presidente do presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda, do presidente provincial, todos arroupándote, como pensas, dis, é como cheguei hasta aquí, non? Un neno nacido nunha parroquia, no rural da Estrada, que de repente se ve aupado aí, nunha idade moi xoven, nunha idade moi temperá, non? Ti pensaches algunha vez en chegar a isto? Eu tiño que dicir que non o pensei, pero sí que é certo que cando empecéi en despuntar no que me gustaba, de descubrir a miña vocación, pois empecéi moi xoven, empecéi xa cando estaba no instituto, pois querendo que me votaran cando que me presentaba a ser o delegado da clase, e cando viñan os meus compañeiros e amigos, sempre decían, ti vas a ser o alcalde da Estrada. Eu metíame con eles, que bueno, nunca me gustaban ese tipo de alardeos, decíame, bueno, ti vótame para o delegado déixete de historias. Iso fíxome despertar que a miña vocación pois, era pois, dedicarme ao público, e para iso cando escollín na universidade unha carreira, pois quixen estudiar ciencias políticas. Despois fixen un máster sobre comunicación política, tive a sorte de estar de becario tamén co que hoxe é presidente da Xunta, presidente do partido, Alfonso Rueda. Bueno, digamos que desfrutei porque cando estaba estudando, pois estaba aprendendo, pero tamén estaba desfrutando porque o que me estaba dedicando, pois gustaba a materia, non?
E despois, pois, tive a sorte de que tan pronto rematei aí, pois, José se fixara a min para que pudera, pois, continuar, pois, na miña vocación, pois, na institución que tanto quería, que é, pois, o Concello da Estrada. Bueno, pois, nunca imaginei, no? Pero sí que cando sí que tomei posesión como alcalde, viñeron os meus amigos e compañeros e dixeron: ves como nós xa dixemos que ibas a ser? Bueno, pois de non imaginalo, pero a chegar moi pronto, porque creo que todo pasou moi rápido, pois contento porque quizás tería algo que eu non vía, pero que a vocación creo que é importante, porque fai que non lle chores o tempo que lle dedicas e que o fagas con ganas, quizás sexa pois, a mellor receita, porque bueno, pois, é a mellor demostración de que as persoas e os gustos e as valías pois, se poden, cada un temos as nosas inquedanzas, as nosas preocupacións e as nosas gustos para dedicar a nosa vida, e creo que, bueno, pois que eu acertei con ela. Pois non era nada difícil verche a vocación de servizo público. Fora de guión vou contar algo que conto moitas veces, que é cando eras tan pequeno, que non se vía por detrás do mostrador de onde atendíamos a xente na Secretaría do Concello, e chegaches para apuntarte para ser rei mago. Querías ser o rei mago da cabalgata de reis, non? Chegaches ti ali solo, que eu dicía, pero este rapaz creerá nos reis magos ou non creerá nos reis magos? Eu non sei se querías ainda nos reis magos, pero fixaches maxia, non? Fixaches maxia e cal foron as primeiras decisións que tomaches? Cando chegas e sentaste no sillón da alcaldía, eu supoño que terás que dicir, bueno, evidentemente a etapa de José é moi importante, unha etapa contundente na historia recente da Estrada, pero ti tens que imprimir o teu propio carácter ao teu momento da gobernanza, non? Ao teu momento de fundar unha alcaldía que bota a andar, non? Cales son as primeiras decisións que che levaron a pensar, a dicir, bueno, agora teño que facelo ao meu estilo, teño que facelo eu? Bueno, pois eu naqueles primeiros días xa foron das primeiras preguntas que os medios de comunicación en aquel momento pois, se centraron, porque non cambiaba un alcalde na Estrada todos os días, e era dos poucos cambios, houve solamente 2 cambios en toda Galicia, o caso de Guntín, concello máis pequeniño, e o caso da Estrada. Pois respondín con sinceridade despois de 2 anos, pois creo que esos obxectivos pois, non solamente hai que parecelo, senón hai que selo, non? Decía que quería que fora pois, a etapa do rural, non quere dicir que non fora anteriormente, pero que sí que houbera unha discriminación positiva hacia as 51 parroquias, eses 473 núcleos de poboación, que cando decimos que a Estrada é o concello de España, non é que é máis grande, é en núcleos de poboación, en fragmentación rural. Eu que son dunha parroquia, orgulloso de selo, e creo que entendo ben pois, cales son as necesidades que as limitacións do concello, pero as necesidades que humildemente piden os veciños do rural, e ademais creo que non pode haber esa división entre o rural e o urbano, porque non a hai, pero creo que o rural fai que teñamos ese encanto especial, e que aínda que haxa moita xente que vive no casco urbano, pois todos temos a nosa parroquia de referencia, por tanto somos ese concello de conxunto, de que temos de que implicarnos por o rural, pois é un proxecto tremendamente ambicioso, pero que poida ser que nos dé esa personalidade propia. E quería que fora pois ese non sabía como aínda, pero quería que fora ese mandato e estes próximos anos dedicados ao rural. Con eso, pois estes 2 anos estuvamos traballando para que invertíramos no 2025 2 millóns de euros en asfaltados rurais, son peticións necesarias, e este 2026 pois traballamos amplamente para que podamos destinar outros 2 millóns. Eso suma xa 4 que están pendentes de licitar para que melloremos toda a rede viaria. Ademais foi un inverno moi duro e hai moitas necesidades, e que con estes 4 millóns de euros vanse a cumprir amplamente, pois prácticamente pois a maioría delas, vai a ser un investimento histórico e necesario, pero que tamén pois estuéramos comezando a deseñar pois o novo período de fondos europeos, que sempre se di que os fondos europeos están destinados a transformar amplamente onde se destinan, pois creo que xa se veu cando transformaron o casco urbano da Estrada. Temos moitos máis espazos públicos como a Alameda, a Praza do Concello, a Praza da Feira, humanizacións das propias rúas, dende a Rúa Fernando Conde hasta a Rúa Sulla, Calvo Sotelo. Agora estamos rematando pois esa Praza de Galicia, que pronto veremos a luz pois, con esos espazos que están pensados para as persoas, para o peatón, para aproveitar o tecido social, comercial e hostaleiro. Están dándolle un cambio importante ao casco urbano. A xente que ven ao casco urbano ve que temos máis servizos, máis zonas pensadas para disfrutar e para vivir. Calidade de vida nunha palabra, pero eso queríamos impregnarlo aos núcleos rurais, e isto
é moi fácil ou máis fácil de facer nun núcleo condensado como é o casco urbano, pero que chegue a todos os recunchos do noso concello, pois era unha tarefa amplamente ambiciosa. E comezamos a deseñar pois, o que tiña que ver co proxecto de fondos europeos destinado a transformar o rural. Pedimos 10 millóns de euros, dos cales nos concederon o 100%. No inicio queríamos destinar o 60%, por tanto 6 millóns de euros para o rural concretamente, e fixemos unha visita, tanto cos alcaldes de barrio como visitando eses 473 lugares, como cas asociacións, para ver cales eran as necesidades das que pedían e cales eran as necesidades tamén reais a maiores das que pedían. E dai sacamos un proxecto de humanización de núcleos nos cales pois, vamos a non solamente asfaltar os viarios, senón a mellorar a recollida das augas das cunetas, aumentar o ancho dos viarios onde vive a xente, nos núcleos de poboación. Por lo tanto, vai haber unha humanización dos núcleos, vai haber unha limpeza dos núcleos, unha mellora da recollida de pluviais, unha mellora da seguridade para a xente, para que poidan estar pois, nos espazos públicos, unha incorporación de mobiliario público, de sinalización dos propios núcleos, e que creo que vai a ser unha aposta pola calidade da vida no rural. Eu creo que os que vivimos no rural xa temos un privilexio moi grande, que é temos unha calidade grande de vida, o Concello da Estrada en 100% é rural, a Estrada como núcleo tampouco é un núcleo urbano como tal, pero esa calidade de vida con servizos de todo tipo, pois que agora pois queremos esparcir por toda esa xeografía, pois quizás sexa pois, o gran salto no cal, pois con eses 6, non solamente chegaron aos 6, porque cando recollemos todas as peticións eran 6 millóns e medio, non quixemos recortar nada, e con eses 6 millóns e medio máis os 4 millóns de outras administracións, pois que teñamos pois, máis de 10 millóns de euros que nestes 2 anos futuros, pois creo que van a transformar amplamente pois, o rural de norte a sur, deste a oeste, que sexa pois, unha etapa no cal pois, se mellora a calidade de vida das persoas. É un investimento moi importante, seguramente o máis importante dos últimos tempos no rural da Estrada, vai cambiar o panorama e o mapa físico das parroquias. Cando chegaches á alcaldía, que foi o primeiro que te sorprendeu que non se vexa desde fora, e que cando chegaches ali observaches de primeira man e non te imaginabas que fose así? Pois sí que eu que pensei que ao estar ao lado de José, que tuve o privilexio de non chegar desde fora, porque estive 5 anos con materias como urbanismo, como eventos, mercados, rural, obras, son materias que xa me parecía que xa había bastante do que ten que ver coa xestión do propio Concello, pero que o que máis me sorprendeu foi quizáis o peso da responsabilidade, o peso das decisións, cargar con esa mochila, cargar coa mochila de entregarche dunha hora para outra. Si tes un pouco de sentido común, esa responsabilidade pesa, por un lado pola institución, por outra polo que representaron estes anos que tese continuar con esa traxectoria. O equipo rompou moito, sumou a favor, e a cidadanía o que máis me sorprendeu é, bueno, pois, a dedicación que hai que facer, que non me sorprendeu porque creo que non lle chora o traballo, pero a dedicación que hai que ter para que todo funcione, o engranaxe da propia administración, pero gratamente pois, o trato coa xente, non? Eu creo que a xente se lle eres franca, se lle intenta solucionar, pero ves que te implicas, ou se non ten solución, ou a ten a medio prazo que llo digas, eu creo que a xente o agradece, o trato coa xente para min é francamente unha satisfacción, e que creo que o esforzo que se pode facer entregando os mellores anos da miña vida está amplamente pagado co trato cariñoso da xente, a implicación que teñen a sempre pois, o cariño co que te reciben calquer recuncho que vas. Por tanto, bueno, pois, sí que me sorprendeu o cambio de trato coa xente, de que a figura do alcalde a respetan moito, e que se interesen por e que sexa recíproco en ese sentido, pois é algo moi bonito que fai que a Estrada sexamos 20.000, pero que sexamos todos coñecidos e que é algo moi bonito. Unha gran familia, non? Unha gran familia. Contanos cal foi o peor e o mellor momento desde que chegaches á alcaldía. A ver, o peor,
tampouco teño na cabeza pois, momentos moi malos, non? Dende, bueno, pois igual como anécdota, pois aquela festa do maior dai a primeira Que non chegou miña, a carne. que non chegou a carne, no cal sería por festas que levaba Non é un organizadas. momento moi peor, ese non é un momento moi No, peor. pero si ese é o peor momento, pois quizás non houve malos momentos, non? Pero sí que é certo que non chegar a carne pois, foi un momento malo naquel momento no que, inda que se buscara unha solución, pois che fan pasar un mal momento diante da xente, inda que se dera cara, xunto con a Amalia, a concelleira e todos que estaban preocupados, e o personal do Concello, que aí pois, demostra que con equipo que teñes un persoal implicado no equipo que ti montas, pois, xa é, digamos, o que se pode esperar, pero que sexa o persoal do Concello o que tamén se implique contigo para que o servizo público sexa o primeiro, pois tamén como capitán dese barco, pois crees que é un equipo que con el vas hasta o fin do mundo, creo que hai que valoralo. Pois, se ese foi o peor, pois tampouco teño grandes malos momentos, porque... Apañáchelo, este ano foi unha festa xa totalmente distinta, Este ano creo que, como me dixe un señor, sacáchenos a fame do corpo. Foi, bueno, podemos ver aí a dobre balanza, non? Do que son as cousas cando salen ben, non? Pero o peor, bueno, pues, non sabría dicilo porque tampouco, tamén a miña mente é bastante selectiva. E cando algo non hai, digamos, algo podes ter unha mala experiencia, enseguida a borra para deixar espazo para as boas. E o bo, pois, para min, pois, son dende o día a día, dende entender as pequenas cousas cando lle arreglas algo que ves que na mirada de cando che piden, pois está pois, un problema importante para esa persoa. E nos concellos pois, están pois, departamentos importantes como son servizos sociais ou outro tipo de iniciativas que transforman a realidade pois, de calquera familia, que saben eles de portas para dentro, que teñen a confianza como persoa na que teñen que recurrir para intentar cambiar pois, problemas importantes das súas vidas. E esas pequenas cousas para min pois, son moi satisfactorias. E despois pois, os grandes proxectos que van vendo a luz do día, como algúns que xa pois, rematamos o día da inauguración da pista de atletismo, inauguracións de outras obras, seguro moi pronto vamos a pisar esa primeira fase do que vai a ser, estou convencido, a gran arteria transformadora do Concello da Estrada, que vai a ser esa autovía que remata no noso corazón, do propio territorio, ao pé do Poliño de Toedo, ao pé do casco urbano, ao pé de todas as 51 parroquias, que nos conecta en tan só 10 minutos con a estación de tren, cun aeroporto, coa capital de Galicia. Esa primeira fase está moi pretiño de rematarse e van a ser, bueno, pois días moi especiais nos cales pois fai que vese que o traballo constante pois dá os seus froitos, que moitas veces parece que as cousas tardan, parece que prometemos cousas aos políticos e que non se cumpren, pero que cando se van vendo que cada unha das cousas que se din se van cumprindo e que o esforzo pois, se materializa pois, nese día simbólico, pois son días bonitos nos cales pois, cas pequenas cousas e cas grandes pois vaise facendo unha gran estrada. E algunha anécdota, así moi rápido, algunha anécdota que é simpática que ti teñas de que cando chegaste a alcaldía? Bueno, anécdotas, sí, anécdotas, a ver, anécdotas hai moitas, quizás difícil quedarse con unha, non? Anécdotas hai moitas porque os que vamos a cada recuncho das parroquias pois son simpáticas as que pasan desde ver, tería que pensala, pero desde ver que che ensinen, bueno, cando vas a solucionar calquer problema, que che ensinan a casa, queren que entres, que tomes algo, que sempre con un trato cariñosísimo, hasta, bueno, pois, a verdade é que tería que pensar. A veces o problema é cando se dan a probar viño. Claro, a veces o problema é exactamente. Que hai que beber. E se non lle tomas, sinceramente, se non lle tomas é unha ofensa. Unha ofensa moi grande. Neso, sempre tal. Anécdotas, dende eso, hasta implicarme con a organización de calquera cousa, non? Dende facer comida pos veciños en cada asociación que che din que lle gusta, como que se escoitaron como faz unha paella ou as filloas e de repente que chegues ao local social e que levemos todos os aparellos e que nos juntemos os veciños e que o alcalde sea o que cociña, hasta, bueno, pues a nivel profesional. É unha anécdota, eu creo que debe ser o primeiro alcalde cocinillas da historia do Concello. Sempre digo que me gusta, sempre digo que me gusta cociñar pa xente. Que eso pois, fai que teñamos pois, unha unión moi especial en moitos sitios con moita xente. Entonces, pois, eu
Nese sentido, pois, o que me gusta facer a nivel particular, a nivel privado, sí que me gusta leválo pois, con naturalidade a calquer ámbito da vida, como é, pois, cando din, que o alcalde, non, pois é un veciño máis que quere vir a compartir con vos, e se ten que fregar, frega, se ten que facer calquera cousa. Pero sí que é certo que xa estou montando unha empresa de catering, xa me dixo, Xa o que se fai falta. xa me dixo algunha empresa de catering local que di, haberá que botarte para que sigas onde estás, porque si vas a ir tal, vas nos quitar o chollo. Vai ser a competencia, non? Bueno, deixando xa aparte esta introducción da transición, chegaches a un concello xa con proxectos moi serios, encarrilados, non? E agora tes outros xa da túa man, como algún xa apuntaches nesta entrevista, en marcha, ou prácticamente en marcha, non? Esa entrada do día a día e o día a día do concello, como é? Como estás vivindo? Bueno, a ver, aí quizáis teñamos, sempre repito que esa estrada das oportunidades, que bautizamos aquel congreso no que facíamos referencia a onde queríamos ir, ou onde non queríamos levar o Concello da Estrada, pois estaba basada pois, en tres temas. Tres temas que marcábamos ao principio deste 2 anos e que están véndose resultados. O primeiro era, como mencionábamos, a autovía, non? Das primeiras visitas que tiven foi a conselleira recén estreada, María Martínez Allegue, que levaba planificación de infraestructuras e vivenda. E dicíalle que tiñamos que continuar coa autovía, non? Tiñamos pois, en execución pois, este primeiro 3 kilómetros que son os que vamos a ver moi prontiño, pero que tiñamos que licitar ese segundo treito. Aí José, evidentemente, pois, foi un dos grandes baluartes para que creeran na Xunta de Galicia na estrada, fixo un gran traballo para que Alfonso Rueda tan pronto tomou posesión como presidente da Xunta, pois que fora o que chegara á estrada para decir vai a ser unha realidade a autovía, e cumpliuno, e a conversación a conselleira era que sexa canto antes, que vexa unha realidade e que tan pronto rematemos un primeiro treito que xa non paremos para seguir co segundo, e así o fixo, así estamos en obra xa nese segundo treito para que no 2028 pois, a autovía a estrada pois, sexa unha realidade. E que despois o segundo petición foi que na estrada, pois, se vamos a ter, vai a ser o caixón das oportunidades, esa arteria que nos vai a comunicar a capital de Galicia, temos que darlle unha oportunidade habitacional a xente, non? E que cedéndolle pois, unha parcela, como cedemos gratuitamente, pois, que se construíran novas vivendas públicas. Levábamos máis de 20 anos sin ver como persoas que tuveran pois, un nivel de renta concreto puderan acceder a unha vivenda na estrada, e que pois, sexa a Consellería pois, que agora anuncie que con preto de 5 millóns de euros pois, estea en licitación a construción dese novo bloque de vivendas para o Concello da Estrada, pois, é unha magnífica noticia. Por tanto, comunicacións, por tanto, vivenda e tamén oportunidades laborais. Eu sempre valoro moito que sendo pois, unha persoa que coa miña formación estea traballando no que me gusta e que estou traballando donde quero, que no meu concello donde me viron nacer, donde me criaron e donde podo pois, formar a miña familia, que poida facelo aquí é un auténtico privilexio, e creo que para min sería un fracaso como alcalde que despois da miña etapa, pois calquera persoa que naceu aquí non poida desempeñar a súa vida profesional aquí, ou calquera persoa que queira vir para aquí non o poida facer, pois sería un fracaso como responsable público. Por tanto, pois, que lle trasladara tamén a conselleira de que ampliar o polígono de Toedo, pois neste caso con 156.000 metros, que sexa agora pois tamén unha realidade próxima. Creo que tamén que haxa tantas empresas que chaman á porta da consellería ou á porta do concello para reservar solo, pois tamén creo que dá fe de que non se están facendo malas cousas, de que sona a estrada fora da estrada, de que a estrada tamén pois, está nun momento puxante, e que eso pois, pode ser pois, pensar en apostar polo futuro da estrada, que eran os tres piares fundamentais que queríamos. Un montón de proxectos, non? A autovía, a ampliación do polígono, eses máis de 6 millóns de euros de investimento no mundo rural. Que outros proxectos tes agora mesmo na cabeza que podamos decir estou empezando a traballar nisto ou estou traballando intensamente nisto para cambiar un pouco a cara a un concello tan extenso? Bueno, sí, efectivamente, a parte máis importante quizás sexa pois, dende as liñas estratégicas de economía, comunicacións e vivenda, pero tamén pois, o fundamental é o tecido do mundo rural, o deporte, a sanidade no que ten que ver coas infraestructuras sanitarias, dende os centros de saúde de Oca, que este ano pois, vais a licitar a reparación da cuberta,
temos un auténtico motor dentro da sanidade local co centro de saúde que temos, o novo plan o novo plan sanitario para o noso concello, o que ten que ver co mundo da educación, as infraestructuras de educación, pois tanto o proxecto que temos para mellorar os diferentes pabillóns do rural e tamén do pabillón do casco urbano. Creo que, bueno, pois tanto en educación como en servizos sociais, creo que tamén é un gran referente ese departamento polo investimento que ten, pero creo que temos que seguir apostando por el, tanto polo servizo de axuda no fogar como servizos asistenciais. Non podemos renunciar no futuro a que teñamos unha residencia pública para persoas non válidas no noso concello, non podemos renunciar no futuro a que sigamos tendo máis plazas para os pequenos, para as persoas, para os pequenos da casa, e, por tanto, pues, que sexamos pues, ese concello que teña pues, esa aposta polo deporte, pola cultura, pero tamén polas persoas, que pensemos moito nas persoas, nos servizos asistenciais, no sanitario, na educación infantil, na educación en calquera tipo de formación, e tamén pues, no servizo para os máis maiores, nas actividades para os maiores, e que sexa pues, un concello como un todo, pensando nas persoas, con os servizos e que na calidade de vida. Un concello que, como todos os concellos de España, teñen eleccións municipais no ano 27. Gonzalo, que proxectos crees ti que deberían estar listos, ou prácticamente listos, para cando ti teñas que pedir a confianza de novo para revalidar esa maioría máis que suficiente que tes diante de todos os estradenses? Que é o que debería estar listo e que ti contas con poder exhibir como un logro colectivo, evidentemente, pero contigo á cabeza nestes momentos? A ver, eu creo que aí non hai que moito que inventar, o que hai que facer é o que che pida a xente, non? Eu creo que sería un erro por parte de calquer responsable público que queira facer cos recursos públicos cuestións magnáticas para lucirse políticamente, pero que cando che piden esas pequenas cousas que non estean feitas. Eu quero chegar ese 2027 demostrando de que todas as grandes cousas que tiñamos encaminhadas son unha realidade, de todo que é grande que excede un mandato que está en execución, e que pois todas esas pequenas cousas transformadoras para os recunchos todos grandes que decíamos do noso municipio, pois que tamén sexan unha realidade e que vexan que a calidade de vida durante estes 4 anos, cando boten a vista atrás, incluindo tamén ese inicio da parte de José, pois que foron co mellor pago que pode ter un responsable público, que vexan que de todas as opcións que nós somos a mellor, que somos unha opción que transforma, que o que di somos de fiar, porque non hai peor cousa para un responsable público que é perder a confianza do axente, por tanto, que vexan que todo o que nós plantexamos como unha realidade, que sexa unha realidade, e que o que non afora polas cuestións administrativas, que vexan que se está traballando neso e que podemos chegar. Por tanto, ao meu obxectivo para este ano que queda é a aposta por todos os núcleos de poboación, por ese proxecto de transformador do rural, e que os servizos públicos, sobre todo os servizos sociais no noso concello, pois sexan un dos servizos máis reforzados e capitais pensando nas persoas do noso concello. Imos pensar agora coas luces largas. Vamos a cambiar a estrada do ano 2050, non? Carai. Hai moitísimas cousas que están cambiando moito. Os servizos sociais, teño que deciros, recentemente vimos aí cambios. A sociedade cambia para os nenos, para os maiores, que normalmente son os que teñen menos voz ou menos participación na vida pública. A inmigración, as tecnoloxías, a industria. Como é a estrada do ano 2050 para ti? Como é a estrada que ven? Pois a estrada que ven eu marcaría con 2 prioridades. A economía, para que siga sendo ese caixón de oportunidades, e as persoas como centro das políticas do Concello da Estrada. Por un lado, a economía, de que, do que nos ten que aportar esa autovía, esa conexión coa capital de Galicia, con todas as vías da capacidade, ten que no 2050 temos que ter un gran polígono no cal esta primeira fase sexa unha anécdota e que xa haxa a segunda, a terceira, a cuarta, cantas sexan necesarias, e que sexa unha magnífica noticia que se diga que na estrada todo o solo que as administracións públicas como Xunta de Galicia pon a dispor, que se replete de empresas que queiran apostar polo noso concello e que lle dean a oportunidade a estradenses e a moita xente a vir a traballar aquí e a vivir aquí. A seguinte pata é que as sociedades van mudando e que van tendo máis persoas maiores e que teñamos o centro de todas as políticas pensadas
nos pequenos, nas persoas máis vulnerables, nas persoas maiores, non? Que sexamos un concello moi singular, moi especial, porque con tanto territorio, pois esta dispersión fainos moi complicados de xestionar, pero que lle demos o servicio de proximidade que se merece, pois quizás sexa pois esa calidade que vai a ser que na estrada pois teñamos esa calidade para vivir todas as etapas da vida, e que a etapa pois dos máis pequeniños ou dos máis maiores, cando máis atención precisan da administración, pois que sexan tamén pois que sexa tamén unha referencia. Por tanto, pois que todo este pensado nas persoas e que teñamos pois oportunidades para que cando queiran vir ou traballar na estrada, que podamos ter esa oportunidade, que non sexamos ese concello próximo a ninguén, senón que sexamos ese concello repleto de oportunidades dentro de nós mesmos. En política sempre falamos dos proxectos, da política, pero hai unha parte moi importante da política tamén que son as relacións persoais. Ti falaches da importancia que lle das as relacións coa xente, co equipo, co partido. Pero agora vouche facer unhas preguntas para que contestes en formato moi breve, que é as relacións con persoas concretas, que teñen que ver, evidentemente, co momento político, xa non só da Estrada, senón da Galicia inteira, pero sabemos que ese momento de puxanza que se nota agora a Estrada, que son persoas claves en esa folla de ruta que ti deseñas, non? Como definirías a túa relación con José López Campos, por exemplo? Pois mira, con José eu definiría como no seu momento un pai político total e absoluto. Eu creo que sempre digo en moitos outros ámbitos da vida que todos temos que ter referentes, e para min José foi un gran referente. Eu botei de menos que non botara máis tempo ao seu lado que os 5 anos que estiven como concelleiro ao seu carón. Aprendí moitísimo del, eso sí que é unha universidade, non solamente a que tuve na Universidade de Santiago, e por lo tanto, pois ese referente que se busca cando tes inquedanzas por algo e que miras como ese alumno pois, para ver como fan determinadas persoas que entendes que son pois, os teus referentes en determinados ámbitos, e para min ese referente. E agora, unha vez que dou o salto pois, á administración autonómica, ese compañeiro que xunto con el e contigo e con tantos máis pois facemos o tándem perfecto para que calquera cousa que ten que ver co Concello da Estrada ou de calquera veciño, pois fagamos equipo, fagamos piña, e que non se atranque nada, e que sexa ese compañeiro fiel, leal, que sempre está aí cando necesitas, para un consello, para unha chamada ou para que todo sexa posible de cara a que a Estrada teña pois, aquelas cousas necesarias, e que, bueno, pois ese compañeiro fiel, que creo que é un luxo para calquera estradense, que teñamos esa gran persoa con tanta responsabilidade ali onde está, pero que sempre ten presente que a Estrada necesita moitas cousas e que el sempre, todo o que pode, no que ten na súa man e no que non está na súa man, o consigue. Por tanto, un equipo maravilloso con el. E co presidente da Xunta, con Alfonso Rueda? Pois mira, que creo que tivemos moita sorte de que Galicia e o Partido Popular escollera pois, a persoa de Alfonso Rueda, que tamén coñece a Estrada, que tamén coñece os estradenses e que tamén nos coñece a nós, porque fíxate que boa relación tiña ca Estrada, que se levou pois, o gran referente que tiñamos a nivel político. E os demais, e no meu caso tamén, pois vou un pouco no lote, porque pois, grazas a esa boa relación, pois eu pude facer prácticas no seu gabinete, con el persoalmente, e se dicía que José era un referente, para min gustoume moito pois, ter esa relación próxima con el, porque me demostrou que as persoas ao servizo público eran o primeiro, non? Independentemente do que houbera que facer e do traballo que houbera que implicar. El, co seu equipo de directores e secretarios xerais, pois, implicábos a todos hasta o máximo nivel. É unha persoa das máis traballadoras e foi un gran referente para min, e tamén pois, a boa relación que ten co Concello da Estrada, porque está apostando por el, porque estamos tendo pois, a maior etapa de investimento da Xunta de Galicia no noso Concello, porque cree na Estrada, porque hai moitas peticións de vías de alta capacidade para moitos recunchos de todo o territorio. Que quere todo o mundo. Que quere todo o mundo, pero que creou dende o primeiro momento de que das dúas vías que pudo facer nos primeiros días de goberno, unha era da Estrada e outra, dixo yo o Departamento de Infraestructuras que a escollera, pero a que ele iba a escoller era a da Estrada. El coñécenos moito, sabe das nosas necesidades e cree en nós, por tanto temos que devolver pois, esa confianza de que xa que cree en nós tamén creemos en el. Eu particularmente creo moito nele, creo que temos un privilexio, estamos vivindo unha etapa maravillosa, e para min, despois de 2 anos, pois, síntome privilexiado de vivir unha etapa pois, ao fronte de un Alfonso Rueda
moi cabal a Xunta de Galicia, cun equipo, dentro do equipo con José López Campos, contigo, e tamén cunha Deputación Provincial que demostra que está ao carón de todos os concellos, con Luis López moi apegado, moi apegado a todos os pregunta, concellos. que tal te levas con Luis López, o presidente da Deputación? Bueno, pois é un amigo con todas as letras, que está sempre moi pendente, pois, de min, do que necesite. Creo que demostrou que estes anos a fronte da Deputación de Pontevedra pois está deixando pois un moi bo sabor de boca a todos os concellos da provincia, e a min particularmente pois creo que entendeu que o Concello da Estrada é dos máis importantes que ten a provincia de Pontevedra, está facendo unha aposta moi importante para entregarlles os recursos aos que temos que xestionar, os que somos os concellos, que a relación pois institucional e persoal pois é das mellores que gardo coa esta nova etapa na administración pública, e creo que, vamos, que somos uns privilexiados con el a fronte desa casa de todos os concellos. E cos voceiros da oposición, que tal? Sempre é unha parte tamén moi intensa, moi... Fomos compañeiros de pupitre, vamos a decirlo así. Antes, une moito. Temos unha corporación moi renovada, porque si pensamos nas bueno, pues, Mar Blanco xa un poquinho máis maior, pero sí que na figura tanto de Luis López... Bueno, é maior que é moito menor que a mí, non digo? Bueno, pero un pouco da nosa... Somos moi xóvenes. Moi xóvenes, dos 30 anos, dende o voceiro do Partido Socialista hasta o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Fomos compañeiros prácticamente de cursos secuenciados, fomos incluso a excursións xuntos. Sí que é certo que cada un xa se nos notaba pois, as propias ideas distintas dentro das inquedanzas que tiñamos naqueles momentos, pero sí que é bonito ver que un concello pois, tan importante como é o noso pois, é un fiel reflexo da sociedade, non? Que aposta pola xuventude, que cree que a xuventude pois, poden ser os que capitaneen a sociedade do futuro, non? Entonces, calquera das opcións que hai, pois, somos unha corporación pois, moi xoven no que ten que ver cos voceiros. E eu sí que, bueno, pois, teño que dicir que teño boa relación, que entendo o seu papel, evidentemente, teñen que facer eso, evidentemente, dentro do respeto persoal, dentro do respeto que ten que ter, pero, evidentemente, pois, entendendo cal é o papel de cada un, pois, teñolle, pois, aprecio e respeto pois, ao traballo que fai cada un, que entregan como facemos os demais, pero ten moito mérito porque a oposición é máis complexa que estar no goberno, porque no goberno, como eu sempre digo, esa fase de no goberno pois estás á sombra, e na oposición estás ao sol, e ten moito mérito de que, bueno, pois moitas veces topan as portas pechadas, necesitan pois topar pois determinadas cuestións que son as que a sociedade demanda, e, bueno, pois eu sí que é certo que unha oposición sana fai que un goberno sexa sano e que unha corporación pois, que dea en determinados temas importantes estea unida, pois creo que tamén fai boa referencia de toda a sociedade. E creo que agora mesmo pois, temos uns bons representantes en todos os grupos e que dentro do que son as súas funcións, que evidentemente teñenas que facer, pois creo que tamén son boa xente e bons representantes do que se espera deles. E como ves o panorama para as eleccións municipais de 2027? A ver. Bueno, pois eu só o baseo no traballo, non? No traballo e que co traballo sale todo e que tamén pois, nos rodeemos desta xente adecuada, non? Xente adecuada, quero decir, creo que iso tamén o transmitiu José, non? José foi capaz de conseguir pois, un equipo de persoas que tuveran como primeiro nivel na súa inquedanza da vida pois, ser boa xente, ser fieles co grupo, ser con vocación de servicio público, responsables, demostrando durante moitos anos, e creo que a miña etapa nova, pois, de cara ás eleccións municipais, está en conseguir pois, que pois, o equipo que teñamos, pois, que sexa ese equipo de persoas coas mesmas características que as que buscaba José cando se presentou no ano 2011, non? Persoas responsables, persoas apegadas ao seu territorio, con ganas de facer cousas, de transformar pois isto que temos entre mans, que é pois unha sociedade, un concello pois maravilloso, cargado de oportunidades que nos entregaron as xeracións pasadas, que traballaron moito para que chegáramos hasta os nosos días, e que agora temos a magnífica oportunidade pois de seguir traballando para que adaptemos as necesidades do presente, nos aventaxemos as necesidades do futuro,
e que lle demos esa forza que necesita a estrada que tanto se fixo e que necesita do mellor de nós. En un plano xa máis persoal, cando desconectas da política, se é que desconectas, que che gusta facer? Bueno, pois eu sí que descubrín que a mellor terapia das pouco tempo que teño para desconectar da política, porque, bueno, pois sí que me gusta implicarme cando teño calquer rato libre en cousas do traballo, pero da mellor terapia é o deporte, non desconectar pois facendo calquer tipo de exercicio fai que en ese tempo por lo menos desconectes e despois chegues cansado a casa e durmas como unha pedra, por lo tanto desconectas en todos os sentidos. Sí que é das mellores fórmulas que hai para cuidarse, para seguir, para estar ben, e para que igual despois desa desconexión, calquera dúbida que tiñas e que non a vías clara, aparece a solución ao momento. Por tanto, é unha boa solución. E ademais de estar cos amigos e coa familia, que xa me ven moitas veces máis nas fotos que non na... Xa, non? que non na... Sempre digo, sigo vivo porque me viron no xornal. Entonces, bueno, aí estamos. Pero sempre verse no rincón persoal, pues sempre das mellores satisfaccións que temos, que moitas veces, pues, un día dedicado a eso, ganas moitos días de moita forza e moito ánimo. E volver dentro de pouco, como vai que che vai axudar a desconectar. Como crees que te definirán a ti os amigos de sempre? A ver, os amigos de sempre, que ademais sempre se di que amigos de sempre, pois abrenche os dedos dunha man e temos un grupo maravilloso que nos vemos que cada un está pois despuntando pois na súa en moitos espacios de España, dende Madrid, Barcelona, outros por sitios de Galicia que aprobaron a posicións pois en educación ou eso, e que fai que de vez en cando pois nos xuntemos. E sexa por desas cousas que máis satisfacción me dan, pero como nos vemos en xeral? Pois como ese grupo de persoas pois simples, que sempre nos caracterizamos por ser pois con certa humildade, con certa naturalidade, que non cambiamos nada e que ao final pois a vida te vai cambiando tanto na parte persoal como na parte profesional, pero que sigue sendo a mesma persoa, non? Eu creo que tamén eso que te valoraban antes de ter ningún tipo de responsabilidade pública, nin que os cargos che fagan que teñas que ter unha entrega específica, pero que sigas tendo pois as mesmos valores como persoa, a mesma personalidade que quizáis te valoraron cando confiaron en ti, pero que sigas tendo esa mesma personalidade, que cando chegas a xunto aos teus amigos sigas vendo eso e que parece que non pasara o tempo por cada un de nós, que sigamos sendo os mesmos, pois é das cousas, pois creo que máis bonitas que podemos levarnos, no? como amizade, pero a humildade e a amizade dos amigos que tuven sempre, dende que estuve no Pez Biondi, que nos me acompañaron polo paso dos anos, pois fai que sexan, bueno, pois do núcleo duro que cando tes un problema sempre están aí. Pois, Gonzalo, moitísimas gracias por gracias todo isto, para comunicar a todo aquel que te queira ver. És un gran comunicador, trasladas moi facilmente o que pensas, o que dis, aparte falo con unha claridade non só verbal, tamén da alma, non, desde o corazón. E eu creo que esa xente percibe cada vez máis. E con estes 2 anos, pois, o que facemos é enriquecer aínda máis todo este traxecto que eu creo que a Estrada ten a sorte de ter un gran alcalde. Un alcalde que sucede a outro gran alcalde anterior que soubo tamén elixir a quen agora mesmo dirixe os nosos destinos, non? Que és ti. O gallá, a sorte, a política, e tamén algo de capitais que sempre fai falta, porque para facer política e gobernar é gastar diñeiro, non? E os apoios, evidentemente, que podes ter, que che axuden por moitísimos anos máis, porque eso será que esa estrada que ha de vir, que sexa máis grande e máis esplendorosa contigo. Moitísimas grazas, Valen, por estar en este día tan especial que botamos a vista atrás e que, bueno, cos teus consellos que sempre tiven, que podamos seguir, que esta das oportunidades siga, cando non, pois cumprindo os seus obxectivos e sendo pois unha realidade.